moitas grazas por vir a este acto de repulsa, de rexeitamento do que sucedeu onte no noso pobo, no barco de Valdeorras. As desgrazas non saben de xeografía e, desgraciadamente, pois, no que va de ano, levamos 2 incidentes deste calibre, no Bolo, fai algo máis dun mes, e onte aquí no barco, no? Lles pasan a outros que pasan noutros lugares e, polo tanto, sempre as vemos, as miramos con un certo distanciamento. Hoxe tocounos a nós, non é a primeira vez tampouco, e desgraciadamente probablemente non será a última, porque isto é unha lacra que está dentro do noso ADN, ou polo menos dentro do ADN de moitos homes, que siguen considerando que a muller é deles, e que polo tanto poden facer o que queiran, que está a súa disposición, o seu mandato, está como para ser utilizada e sobre todo para ser agredida si consideran que non fai o que eles creen e consideran que ten que facer. Onte, esperemos, nestes casos hai que ser moi prudentes. Onte circulou a nova de falecera, cando non era certo. Cando saliu esa nova, estaba na UCI do Hospital de Vigo, donde saliu estable, e polo tanto pasou de momento a noite ben. Eu agora tamén está outra vez neste momento. Esperade. A situación é crítica, e polo tanto non sabemos o que pasa neste momento, pero xa tamén está circulando por as redes que xa faleceu. Non o sei. Eu estou o enlace que eu teño ca saúde desta muller, desta veciña, é o concelleiro de Sanidade, Orlando, que falou cos médicos en Vigo, e que quedaron de que calquera novidade que houbera lle chamaban. Está na UCI, non poden estar chamando continuamente para decir sigue igual. Por lo tanto, fai 3 minutos que acabo de falar con Orlando e díxome, a min non me dixeron nada. Por lo tanto, vamos a ser optimistas, vamos a seguir esperando que esta pobre muller salga adiante. Os médicos, afortunadamente, cando collen a unha, aínda que este nestas condicións, bueno, ás veces fan milagres, non? Por lo tanto, repito, estamos aquí todos para darlle ánimos á súa familia, para darlle ánimos a ese neno que pode quedar absolutamente desamparado. Dende onte os servizos sociais do Concello están xa encargados dese caso. Evidentemente hai que seguir o seu curso e finalmente pois se terá que facer cargo del quen se teña que facer, pero dende logo nós estamos aí para axudar, para colaborar e sobre todo para rexeitar. E eu vou facer unha reflexión. Cando somos conscientes ou vemos algún caso destes, coñecemos que na vivenda pegada a nosa hai xaleo, hai trifulcas, hai violencia, o normal é que digamos, eu non quero meterme en líos. Pois hai que meterse en líos. Porque podemos salvar a esta muller da agresión que sufriu onte. O mellor sí, o mellor non, porque ao final depende da propia muller, que ao final é ela que ten que poñer a denuncia. Pero si axudamos un pouco, si lle damos un pequeno empurrón, o mellor imos que salga adiante a situación. Por lo tanto, eu creo que isto é cousa de todos. Non só é cousa das mulleres que sufren malos tratos, é cousa de todos. Si somos coñecedores que nunha casa hai malos tratos, temos a Garda Civil ou temos que chamar a policía local. E despois xa veremos o que pasa. Pero polo menos que non nos quede o remordimento, que non nos quede a pena de decir que pasaría se chamara. Esa é a cuestión. Por lo tanto, dende aquí, dende o barco, rexeitamos todos de forma conxunta este tipo de accións.
nos poñemos a disposición desta familia e, sobre todo, lle mandamos ese cariño, ese ánimo para que sexa capaz de sair deste trance no que desgraciadamente se atopa. E que a xustiza, por outro lado, con toda a súa crudeza sobre este, vamos a decir, non quero porque logo ainda por riba, eu non son de decir palabras malsoantes e polo tanto, pero evidentemente este tipo de persoas non poden estar na nosa sociedade, non poden convivir con nós. E agora, para terminar, e antes de ter un minuto de silencio en recordo dela, hai unha veciña que vai a ler unha poesía de Rosalía, de quen? De Rosalía, que vai a ler unha poesía